Moitas gracias, señor secretario. Como xa foi comunicado aos portavoces, efectuamos uns cambios na orde do día. En primeiro lugar, sustanciaremos as preguntas referidas a Campo Lameiro, que serán as 3 de xeito acumulado, e daralles resposta ao señor secretario xeral de Cultura. Vamos a efectualas, se lles parece, segundo a orde que ven establecida na orde do día. Entón comenzamos pola voceira do Bloque Nacionalista Galego, e ten a palabra a señora Pontón Mondelo. Moitas grazas, señora presidenta. Moi bo día. A verdade é que nos sorprende hoxe que non este aquí a directora de Patrimonio Cultural para dar conta desta pregunta, dado que é un ámbito que lle atinxe directamente a propia directora xeral e que desde logo queríamos coñecer de primeira man as súas respostas, porque entendemos que tamén é unha parte das obrigas que ela como directora xeral de Patrimonio ten en relación con este asunto, non? En todo caso, nos hoxe facémonos eco dunha denuncia que saiu nos últimos días nos medios de comunicación en relación co dano dun petroglifo. Un petroglifo que está situado no Parque Rupestre de Campo Lameiro e no que a Xunta de Galiza ao longo de varios anos fixo inversións moi importantes para conservar, digamos, un dos elementos patrimoniais máis importantes que ten o noso país, unha zona única non só en Galiza, sino que en todo Europa, e onde a Administración fixo un esforzo por salvagardar un patrimonio que é moi importante. Cal é a nosa sorpresa e a nosa indignación cando son os propios responsables da xestión do parque quen están desatendendo a obriga de conservación e mantemento do parque de Campo Lameiro. E temos que decir que todo o que foi saindo en prensa non é máis que un rosario de confirmacións da neglixencia que neste momento existe, tanto por parte dos responsables do parque, das persoas que están xestionando este parque, como tamén por parte da Administración. Porque o que nos parece a nos auténticamente escandaloso é que unha vez que se fai pública esta denuncia, nun primeiro momento a Xunta de Galiza negue a existencia dese dano e mesmo se faga un informe no que se di que non existía tal petroglifo. Con posterioridade, cando se van difundindo máis datos, porque hai persoas e entidades preocupadas pola conservación do patrimonio, vemos como primeiro a Xunta di que non hai ningún problema, como despois se recoñece que houve un problema, pero se di que nesa zona non hai afección a un petroglifo, e finalmente se filtra que hai un outro informe que fixo unha entidade privada que certifica que realmente si houve afección a un petroglifo e, por lo tanto, se danou un elemento patrimonial que, segundo a Lei de Patrimonio, debería de dar pé a unha sanción. Desde logo, para o Bloque Nacionalista Galego, isto é unha mostra máis de como a privatización de infraestructuras públicas supón un grave problema e, en segundo lugar, como a Xunta de Galiza, no caso a Dirección Xeral de Patrimonio, en vez de estar atendendo as obrigas que legalmente ten establecido, máis ben parece que está intentando tapar todos os desfalcos que se producen no ámbito da protección do patrimonio. Por lo tanto, nos hoxe preguntamos exclusivamente por a cuestión do dano ao petroglifo, mas tamén sabemos que hai outros problemas de xestión deste parque, que non se están cubrindo ben as ratios de personal, que hai unha deficiente mantemento e atención deste parque, que hai, por lo tanto, mesmo unha parte das exposicións que están dentro del non están ben conservadas, que foron desaparecendo panéis, que moitos dos camiños están nun estado absolutamente lamentable para poder circular por eles, é dicir, que os pregos de condicións técnicas e as obrigas que teñen os xestores deste parque, a Administración está mirando para outro lado ante o seu incumprimento. Nós, por lo tanto, hoxe exiximos responsabilidades en relación con estes feitos e queremos saber que valoración fai a Xunta de Galiza sobre o dano conducido a este petroglifo. Queremos saber tamén en que momento tivo coñecemento a Xunta de Galiza deste incidente e que actuacións realizou unha vez coñecido este feito, e finalmente tamén se a Xunta de Galiza ten feito unha avaliación sobre cal é realmente a xestión que neste momento se está realizando por parte desa empresa, que hai que lembrar, que casualidade, foi unha empresa que se creou
ad hoc para poder xestionar este parque e con claros vínculos con membros do Partido Popular, mas forma parte das casualidades que se dan neste mundo, nesta parte do mundo que se chama Galiza, non? E onde efectivamente vemos como moitas actuacións están claramente interferidas por intereses que non teñen que ver co interese público, sino máis ben coa defensa de intereses particulares ou mesmo familiares. En todo caso, a nós o que nos preocupa é saber que se vai facer ante esta situación, se realmente a Xunta vai aplicar a Lei de Patrimonio, porque coa Lei de Patrimonio na man, a Xunta de Galiza debería de incoar un expediente sancionador. Moito nos tememos que máis unha vez veremos como esa lei vostedes a convirten en unha letra morta. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Pontón. Turno agora para os socialistas de Galicia. Ten a palabra o señor Caamaño. Moitas grazas, presidenta. Pois creo que está perfectamente exposto en gran medida a preocupación deste grupo e tamén do que ten feito a voceira do Bloque Nacionalista Galego en relación con este parque que, como todos sabemos, era a xoia da corona do goberno Feijóo, así o presentou, un referente absoluto, e eu quixera enseñarles moi brevemente como está ese referente. E podolle garantizar que non é solamente que non se balicen cando se van a limpiar elementos de un patrimonio tan importante como ese, tan irrecuperable como ese, que se poda facer unha tarefa de limpeza con maquinaria pesada e non ter balizado previamente as zonas de protección. É algo que non hai que ser moi original nin ter moita idea. Sinceramente, se non está limpo, a lo menos balizar os ámbitos para que a maquinaria pesada non se coloque en riba con cadeas e dane o que se ten. Pero que non é solamente en efecto tal, é que este é o estado dos camiños. Estes son os camiños do referente do parque e de toda a estrutura de referencia en Galicia que vai ser. A Altamira galega é así. Os camiños non están recuperados despois das choivas. Podemos seguir vendo, a ver que visitante ten a capacidade de pasear por aquí, xa non digo se ten unha disfunción, unha discapacidade, en fin. O sistema de alumeamento e de toma de aguas para algunhas das direccións onde van, ao descoberto, veu a chuvia, levantouro e está todo ao aire libre. E que decir dos danos ocasionados pola mala xestión do servicio. Pero ainda máis, cando un indaga un pouquiño, comproba que o sistema de visitantes non ten referencia para reportar realmente en datos certos a Xunta de Galicia. E outras moitas cousas que se poderían sacar. Por lo tanto, o estado de abandono absoluto dun elemento patrimonial, creo. Despois paso ya a copia das imaxes e as queres, pero supoño que estará tamén a Xunta de Galicia, como pode ter calquer persoa, e non solamente está o informe que fixo Tomos Conservación Restauración SL, sino que tamén está o que fai o Seprona, e teremos, por lo tanto, datos moito máis completos sobre o que está a acontecer. Pero calqueira que vaya ao sitio pode comprobar como se atopa. E, sobre todo, que calidade de empresa é a que ten a súa responsabilidade e a seu cuidado un patrimonio público desa importancia. Resulta que a Altamira galega pásalle un tractor con cadeas de limpeza e raya os petroglifos. E ese dano, agora que? Se nos pode dicir, foi pouco, parte dos líquines, é unha exageración. Pois menos mal se foi pouco, menos mal se non foi casi nada, pero como é posible que alguén faga nunha zona dese tipo tarefas de limpeza con maquinaria pesada? É verdadeiramente insólito que estas cousas ocurran con un mínimo de supervisión por parte da administración pública. E efectivamente xa sabemos que tamén nos dirán, tamén é pública a xestión privada de recursos públicos, sí, pero ten que haber un control de alguén. Alguén ten que responder do que ocorre. Unha empresa que, se non estou equivocado, non só leva un parque, sino dous, deste tipo de estruturas. Por lo tanto, os socialistas tamén non só estamos absolutamente preocupados polo estado de conservación, senón por ese abandono sistemático e falta de vigilancia por parte dos poderes públicos sobre quenes teñen a responsabilidade na xestión privada dese recurso, que se ven sumar, por certo, a outra morea de asuntos desta mesma naturaleza que cada día chegan a esta comisión. Dólmenes que son derrubados por na tala de eucaliptos no medio do monte, túmulos funerarios megalíticos que son derrubados,
Xa non quero deciros que están debaixo da lama, debaixo das silvas, etcétera, etcétera, e xa o expliquei aquí nesta comisión varias veces. Eu non pido que teñan que haber cartos para facer parques en condicións de ser visitados ou que se cumplan algún dos proxectos prometidos de fai tempo, como tamén o temos falado aquí da Costa da Morte. A lo menos que se señale que non debe custar tanto mandar a alguén que señale, balice as zonas onde se atopa este tipo de bens arqueolóxicos para que non se lle causen danos, mentres non se poden adoptar medidas de seguridade maior e de posibilidades de favorecer o acceso aos mesmos, e ter un plan de colaboración mínimo cos concellos onde se atopan este tipo de bens para que poidan facer unha tarefa mínima de limpeza e poder achegar, e dos camiños para poder chegar aos sitios nos que se atopan. Frente a eso, podemos ver as imaxes, realmente son ben lamentables, das cadeas sobre os cumios das pedras onde se encontran os petroglifos, que son as cadeas dos tractores de limpieza de desbrozado, danando símbolos que xa teñen bastante con sufrir a erosión, porque se encontran a intemperie e non están debidamente protegidos, bastante teñen con eso, senón que ademais vamos nós e os erosionamos por non ter a mínima diligencia de vida. Eso que no Código Civil se chama a diligencia do bo pai de familia. É o menos que unha empresa que ten a súa responsabilidade, e máis nem menos que un parque desta natureza megalítico, saber onde se atopa que, e acometer as tarefas con un mínimo de planificación estructurada e con un mínimo de información sobre o que hai. Decir, como se dicía nun primer momento, e tamén o escoitei, é que non se sabía que estaba ali, xa me pareceu xa de antoloxía. É dicir, non saber, nin haber explorado todo o territorio, polo menos na parte onde se fan ese tipo de tarefas, xa sabemos que outra é extensa e ainda está por tal, pareceme tamén absolutamente incrible. Por lo tanto, trátase efectivamente nesta comisión de pedir responsabilidades. De pedir responsabilidades a quen debemos aquí, que é a administración pública que responde ante todos os galegos e que ela exixe a súa vez as responsabilidades que correspondan á empresa que a xestiona e que tome nota de a donde nos levan estes modelos de xestión privados cando non están nas mans debidas e se adxudican do xeito que todos no seu día tamén coñecemos perfectamente. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Camaño. Turno agora por o Grupo Parlamentario Popular. Ten a palabra o señor Bahamonde. Moitas gracias, señora presidenta. Moi bo día a todos e a todas. Saúdos tamén ao señor secretario xeral. Ben, dicir que eu creo que todos os presentes estamos de acordo e compartimos a trascendencia e importancia do noso patrimonio arqueolóxico e moi especialmente do xacemento de Campo Lameiro. Proxecto importante, efectivamente, da Xunta de Galicia, como xa o foi tamén para gobernos anteriores, concretamente para o goberno bipartito, que algúns dos que estamos aquí ainda podemos recordar a presentación deste proxecto por parte da conselleira ante o Pleno do Parlamento, definindo exactamente como un proxecto estrela da súa consellería. Proxecto de estrela que despois evidentemente tivo que ser rematado, como ocorreu con outras moitas actuacións do bipartito, polo goberno do presidente Núñez Feijóo. En calquera dos casos non hai dúbida de que a importancia do xacemento xustifica plenamente a preocupación ao redor de posibles danos que podan afectar a súa conservación, a súa riqueza patrimonial, e esa preocupación obviamente está presente, señor secretario, no conxunto de iniciativas que ten que contestar precisamente en esta sesión da Comisión Cuarta. En realidade, o obxecto da nosa pregunta é amosar esa preocupación, solo que nosotros entendemos que primeiro hai que coñecer a realidade e que hai que ser prudentes antes de facer xuicios de valor. Por eso, unha vez que xa os voceiros que me precederon no uso da palabra deixaron clara a exposición do tema perfectamente coñecida e así consta no contido da pregunta, nosotros facemos uso desa prudencia e simplemente esperamos a súa explicación ao respecto. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Bahamonde. Turno de resposta para o señor secretario xeral. Moitas grazas, señora presidenta. Bos días a todos e a todas.
e, en primeiro lugar, quero agradecer esta oportunidade de estar hoxe aquí para poder aclarar en sede parlamentaria o acontecido no Parque Arqueolóxico de Arte Rupestre Campo Lameiro a respecto concretamente deses supostos danos producidos nun dos petróglifos que se atopan no perímetro do recinto. Non pode estar hoxe aquí respondendo estas cuestións a Directora Xeral de Patrimonio Cultural por estar de baixa médica, así que estou eu encantado de poder facer esta intervención. Como saben, nas últimas semanas teñense escoitado diferentes versións e diferentes manifestacións respecto do incidente procedentes de diferentes ámbitos nos que se especulaba, como de feito tamén se fixo aquí nas intervencións, sobre o alcance e a entidade dos danos causados. Utilizáronse cualificativos grosos por parte de algúns medios de comunicación e por parte de algunha das persoas que interviñeron anteriormente. Eu creo que esas afirmacións e esos cualificativos hai que matizalos para evitar sobre todo confusións de cara a nosa cidadanía. Entón, eu quero empezar manifestando que a Xunta de Galicia non foi sempre, desde o principio, plenamente consciente da súa obriga legal de velar tamén, neste caso, pola protección e pola conservación do noso patrimonio, senón que é unha tarefa que exerce a cotío con todos os instrumentos e con toda a firmeza que a legislación vixente lle permite. E tamén, desde logo, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural actúa sempre coa máxima celeridade e prontitude naqueles casos nos que se fai preciso adoptar medidas para facer efectiva esa protección, por suposto coas únicas limitacións que impoñen as exigencias legais e técnicas, así como tamén o propio curso das indagacións que se poñen en marcha. Entón, centrándonos xa no asunto concreto que hoxe nos ocupa, paso a expoñer cales son os feitos dos que no momento actual temos probada constancia na Consellería, en que momento se tivo coñecemento deles e cal é a valoración técnica que se fai do seu alcance, aspectos todos eles que tentarei clarexar o máximo co fin de que poidan ter unha perspectiva o máis ampla posible, por suposto, do que aconteceu. Efectivamente, o ano pasado, no transcurso dos habituais labores de roza que se executan no ámbito do Parque Arqueolóxico, labores para os que se segue un protocolo específico do que lles darei cumprir a conta a continuación, detectouse por parte da dirección do parque unha posible afección producida pola presenza dunha máquina desbrozadora no contorno dun dos petróglifos incluídos no seu recinto. E neste punto, con respecto ao protocolo de roza, e simplemente co afán aclaratorio, quero indicarlles que estas actuacións realízanse periódicamente no parque, o xecto de mantelo nas mellores condicións de acondicionamento posible, seguindo un estricto protocolo que inclúe basicamente as seguintes medidas. Por unha banda, a combinación de traballos de roza manual e de roza mecánica, optándose por uns ou por outros en función de cada área concreta de actuación. E nese sentido, os labores de desbroce son adaptados especificamente ás características de cada área, executándose sempre unha roza manual inicial no contorno das rochas con gravados, precisamente para establecer un perímetro de seguridade o suficientemente amplo que permita facilitar a súa identificación e visibilidade e evitar calquera afección ou alteración sobre estas. Asimismo, procédese ao balizado daquelas rochas que poden resultar menos visibles en superficie polas súas menores dimensións ou por estaren arrentes do chan, e por último, en terceiro lugar, no resto das áreas nas que non existen estes elementos, procédese a executar a roza por medios mecánicos, mas sempre coa expresa indicación de que se trate de evitar calquer elemento pétreo do recinto para evitar posibles afeccións sobre estes. En este contexto xeral de actuación, continuando co relato dos feitos, detectada esa presenza dunha máquina no contorno do petróglifo da laxe da Forneiriña 3, no marco da realización deses labores de roza, procedeuse de inmediato a paralizar todas as actuacións que se estaban a executar nesa área concreta, así como a retirar a maquinaria pesada deste sector. Realizada unha primeira avaliación da zona por parte da Dirección do Centro, constatouse efectivamente a existencia dunha afección puntual producida na sección superior do afloramento granítico identificado como rocha 1 da laxe da Forneiriña 3, concluíndose desta diagnose preliminar o seguinte, que as ditas alteracións puntuais se limitaban concretamente a unha área específica da rocha, nomeadamente a súa parte máis alta, e que, consecuentemente, non se produciran afeccións de relevancia sobre a figura gravada circular situada na parte baixa occidental deste afloramento. Un afloramento que
consiste esta figura, este afloramento, nunha combinación circular duns 56 centímetros de diámetro aproximadamente, formada por 5 círculos concéntricos incompletos. E de xeito máis concreto, desta inspección preliminar desprendeuse, polo tanto, que as alteracións detectadas nesta parte concreta da rocha, como dicía, na parte alta, lonxe, polo tanto, da figura principal, da que se tiña constancia, semellaban ter afectado ademais só a pátina superficial da rocha, que se amosaba riscada en algunhas zonas, producindo así mesmo o desprendemento de pequenas laxas ou fragmentos de pedra. Sobre a base desta avaliación preliminar, que, como lles dicía, determinou a inexistencia de afección sobre a figura principal da que se tiña constancia, considerouse o feito como un incidente puntual, pero determinouse, á vista do acontecido, e co fin de evitar que puidesen volver darse este tipo de incidentes no futuro, a conveniencia de reforzar tanto a aplicación das medidas preventivas recollidas no protocolo de actuación previsto para a execución deste tipo de labores, como a comunicación entre os distintos axentes que interveñen no seu desenvolvemento. Con posterioridade a estes feitos, xorden toda unha serie de denuncias públicas que falan de que os traballos de Roza tiñan literalmente arruinado o petróglifo, borrado parcialmente a espiral prehistórica, cito textualmente, denuncias que a Consellería desmentiu públicamente, baseándose nas conclusións desta primeira diagnose, pero, non obstante, tendo en conta este nivel de desinformación xerado alrededor destes feitos, encárgase por parte da dirección do centro e, polo tanto, por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, un estudo detallado a un equipo de expertos acreditados na materia para a realización dun estudo completo deste petróglifo da laxe da Forneiriña 3.1 no Parque de Campo Lameiro. Unha avaliación cusas conclusións veñen de ser entregadas recentemente, finais do mes de xaneiro, a Consellería de Cultura para a súa análise por parte dos servizos técnicos da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, o obxecto de determinar o alcance real da afección e servir de base para determinar as actuacións a adoptar no seu caso. De todos os xeitos, a espera desa análise por parte dos servizos técnicos da Dirección Xeral de Patrimonio, podo adiantarlles que deste estudo se desprenden basicamente as seguintes conclusións. En primeiro lugar, documentouse a presenza na parte alta da rocha, zona na que non se detectara a presenza de vestixios na avaliación realizada inicialmente, dun pequeno elemento circular consistente nun tenue suco gravado de moi escasa profundidade e percepción, un suco gravado que non se ve a simple vista, senón que se necesitou a análise con luz rasante de noite para poder dar conta da súa existencia, da súa presenza. En segundo lugar, tal como se manifestara no seu día e tal como concluía a diagnose realizada preliminarmente, o paso da maquinaria por esa área só producira pequenas alteracións moi puntuais na parte alta do afloramento granítico, consistentes basicamente en pequenas perdas da pátina vegetal ou superficial en algunha lixeira fragmentación en puntos moi localizados. E que, polo tanto, en ningún caso se afectou o gravado principal da parte inferior da rocha, ocasionando tan só, no caso deste pequeno gravado na parte superior, dous trazos puramente superficiais que só produciron, como digo, a eliminación da súa pátina biolóxica, non afectando nin o propio trazo, nin da figura, o trazo da figura, nin a súa lectura global. E, por último, o documento de avaliación deste grupo de expertos remata realizando unha pequena proposta de intervención de carácter basicamente preventivo sobre o conxunto do afloramento granítico, cusa necesidade e idoneidade están a ser analizadas por parte dos servizos técnicos da Dirección Xeral. Propostas de intervención que teñen como finalidade continuar garantindo a integridade do petróglifo, que a grandes trazos recomenda simplemente, como digo, este grupo de expertos, pequenas tarefas de limpeza e de mantemento. En definitiva, coido que desta exposición poden concluir que se teñen dado os pasos concretos e precisos ao obxecto de determinar polo miúdo cal foi o verdadeiro alcance destes danos e que, á vista das conclusións obtidas, podemos reafirmarnos hoxe en que en ningún caso pode falarse nin de desleixo, nin moito menos de danos graves e irreparables, así como en que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural vende a asumir plenamente tamén nesta ocasión
as súas responsabilidades na materia. Coido, señorías, que un incidente puntual como o que hoxe nos ocupa, cuso alcance, ademais, ven de revelarse finalmente de prácticamente nula relevancia, posto que non produciu alteracións de ningunha importancia ou de entidade nos bens patrimoniais localizados nesta área, non debe servir para poñer en cuestión o importantísimo labor patrimonial, ambiental e paisaxístico que se ten realizado no recinto do Parque Arqueolóxico de Arte Rupestre de Campo Lameiro ao longo de todos estes últimos anos. Nin tampouco debe servir, na miña opinión, para minusvalorar o intenso labor de protección e de posta en valor que no ámbito da arqueoloxía se realiza día tras día na nosa terra por parte dos técnicos da Administración autonómica. Xa para rematar, polo que respecta ás críticas sobre o funcionamento do parque, quero simplemente sinalar que a firme aposta desde o Goberno da Xunta de Galicia por esta infraestructura cultural queda perfectamente patente tanto polo feito de que dende o primeiro momento abogamos por poñer ao servizo da cidadanía galega o máis axiña posible con todas as garantías logo de anos de parálise deste proxecto, como porque se optou en todo momento por aquelas fórmulas de xestión que resultasen máis eficientes e beneficiosas para as arcas públicas galegas, sempre garantindo unha xestión acreditada e de calidade que busca servir únicamente os intereses da nosa cidadanía e, máis concretamente, a garantía do seu acceso a este patrimonio cultural. Unha fórmula de xestión consistente na externalización de servizos públicos que, por certo, é utilizada asiduamente por administracións e gobernos de todas as cores políticas en beneficio exclusivo da nosa cidadanía e do interese público xeral, que poden ter por seguro que eses son os únicos intereses que nos moven e non estamos a facer nada máis que velar pola correcta protección e posta en valor do noso patrimonio cultural, baseando sempre toda a decisión adoptada únicamente na ampla bagaxe e na máis que probada experiencia e solvencia técnica dos expertos dos servizos técnicos de patrimonio cultural. Máis nada polo de agora e moitas grazas. Moitas gracias, señor secretario xeral. Turno de réplica para os grupos. Ten a palabra a señora Pontón. Moitas grazas, señora presidenta. A verdade, señor secretario xeral, a súa resposta é non só a acusación directa de neglixencia, sino tamén unha mostra, eu creo que de fariseísmo político ou de manipulación burda, que nos deixa absolutamente atónitos e atónitas, e desde logo o que nos sorprende é que non se envermelle cando ten que facer aquí lectura de documentos como os que acaba de facer. En primeiro lugar, pregúntolle, quen deixou nun desleixo toda esa zona de petroglifos de Campo Lameiro? Estaría moi ben que vostede, que é membro dun goberno do Partido Popular, non lo dixera, porque até onde non sabemos, pois ese parque levaba moitos anos anunciándose que se iban a facer actuacións, pero non tivo unha protección real e efectiva hasta que houbo un goberno bipartito. Creo que vostede tamén foi asesor dese goberno, seguramente algo coñecería dese proxecto, e onde o que fixo foi pois de realmente poñer en marcha a infraestructura para poder poñer en funcionamento un parque despois de moitos anos de gobernos do PP anuncialo e non facer absolutamente nada nesa materia. E supoño que tamén saberá vostede que quen privatizou a xestión dese centro foi un goberno do PP, porque foi quen decidiu non dotar de prazas públicas para ter funcionarios e funcionarias traballando no centro e decidiu privatizalo. Por lo tanto, supoño que asumirá, ou que asume vostede, que hai unha crítica do que fixo o Partido Popular en relación con este parque e que non renegará tampouco dun goberno do que vostede fixo parte. En segundo lugar, o que nos ven vostede aquí a decir é que a Xunta de Galiza descoñece o patrimonio que hai no Parque de Campo Lameiro. Esa é a primeira, supoño que acusación que se fai vostede a vostede mismo como director, como secretario xeral de Cultura, de quen depende tamén a Dirección Xeral de Patrimonio. En segundo lugar, nos recoñece que hai un protocolo que se incumpren e que vostedes non fan nada e que non teñen un seguimento de que se está facendo nese parque. E en terceiro lugar, veñen aquí a recoñecer coa boca pequena que só actuaron ante a presión mediática e as denuncias que se fixeron e que a Xunta de Galiza mirou para outro lado ante esta situación. Porque que é o que vemos? De negar a existencia dun petroglifo, ven vostede a decirnos aquí que ten pouca importancia porque hai unha parte superior na que hai un gravado que é máis pequeno que o grande.
Eu, desde logo, non sei en onde estudiou vostede que só os restos arqueolóxicos de grande tamaño teñen relevancia e que como a parte que se danou era unha parte pequena, pois efectivamente, oiga, por favor, un pouco de respeto. Eu pediría ao director xeral que manteña as formas. Estamos aquí, creo que todos e todas escoitando, e eu pediría que non se fagan ese tipo de xestos que creo que desacreditan, pero bueno, cada un de verdade que faga absolutamente o que queire, que teña a compostura que considere. En todo caso, vostede recoñece aquí que en primeiro lugar se dixo que non había ningún dano, e logo, co paso do tempo e cos informes e ante as denuncias, pois veñen a recoñecer que efectivamente na parte de arriba tamén hai unha parte do petroglifo, por lo tanto, negligencia. Ten que rematar, señora. E remato, señora presidenta, con unha cuestión, porque en 3 minutos vamos a falar desto, desde logo, con máis demora, porque vemos que o tema dá para moito máis. Que vemos? Que hai unha lei de patrimonio cultural que no seu artigo 25 establece o deber de conservación que os poderes públicos deben garantir, que no artigo 57 en relación coas actividades en áreas arqueolóxicas di, artigo 57c, as labores de protección, consolidación, restauración entendidos como aquelas encamiñadas a favorecer a conservación deben de ter autorización da Xunta de Galiza que as debe de autorizar e que debe de controlar que se fan conforme aos protocolos. E tamén esa mesma lei, no seu artigo 92, establece como unha infracción moi grave destrucción total ou parcial daqueles elementos que formen parte dos bens de interese cultural. Por certo, con unha sanción que pode chegar aos 25 millóns de pesetas, non sei como é agora mesmo a súa actualización en euros. Por lo tanto, nós o que preguntamos é, en primeiro lugar, se a Xunta vai encoar algún tipo de expediente, sí ou non, se segue mantendo, porque neste momento é unha pregunta e unha dúbida que nos xurde, que se dana un petroglifo pequeno, eso non ten ningún tipo de relevancia, e en tercer lugar, se van a asumir algunha vez que vostedes están aquí destruindo este patrimonio e mirando para outro lado. E, por o tanto, se eu desde logo tuvera a responsabilidade na Secretaría Xeral de Cultura, exigiría algo máis a Directora Xeral de Patrimonio que decirnos que con un informe que, por certo, se lle oculta ás entidades que o solicitaron, porque parece ser que hoxe había unha resposta parlamentaria, se non ten nada máis que facer. E, por o tanto, nos exiximos responsabilidades e anunciamos, desde logo, que imos a seguir hasta o fondo con este tema, porque é unha mostra máis da neglixencia e da incompetencia que vostedes teñen en materia tamén de patrimonio cultural. Gracias, señora Pontón. Turno agora para o señor Camaño. Grazas, presidenta. A min a intervención que acabamos de escoitar recorda unha pequena escena que viví nun xulgado fai un tempo, donde nun asunto de violencia de xénero se preguntaba ao marido se lle había amenazado, preguntaba ao xuiz, amenazou realmente a súa dona e tal, e el poñía cara, bueno, algo amenacena, sí, pero e usted chegou a empurrala e tal. Non, señoría, nin empurrala nin a pegarse, porque hasta agora, gracias a Deus, non fixo falta. Pois aquí tamén, gracias a Deus, hasta agora non fixo falta. Pero a que esperamos? Está vostede expresamente recoñecendo aquí, en sede parlamentaria, que o protocolo foi incumplido. E non nos pode decir, foi incumplido, pero pouco. Estamos falando de arte. Eu podo coller o bolígrafo e facer aquí unha cruz. E iso é pouco. Ese é un dano pequeno. Por lo tanto, non é cuestión de cantidade, nin de tamaño, como se di. Primeiro, hai un protocolo. Dinos vostede, vámolo a reforzar. Non o faga, se non cumplimos o que teño, para que imos reforzar outro, aforramos o tempo. Por tanto, hai un protocolo que non se cumple, é evidente. Porque ali achegáronse. Xa sabemos que é na parte de arriba, no cumio, pero achegáronse xusto onde está o petroglifo sí identificado como aquela área pesada. Cousa que, según vostede, non pode acontecer. Por tanto, alguén incumpliu o protocolo. E neste tipo de actuacións, cando hai empresas responsables, se se incumple o protocolo, hai procedimentos sancionadores previstos para reaccionar frente a quen incumple de xeito e pon en grave risco o patrimonio. Segundo, acabas de decir, parece que a empresa adxudicataria, a propia Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Patrimonio, non sabe o que hai en Campo Lameiro, pero non en zonas alonxadas das identificadas, sino mesmo en riba das identificadas, na parte alta do cumio. Mire, eu a foto que teño cos danos, podolle garantizar que non se fixo con luz basal, e se quere ya paso. Vese con toda claridade, non só a espiral, o círculo,
senón que se ve con toda claridade os sulcos que fixo a cadea da maquinaria pesada que correu sobre a Nina para desbrozar. Pódese decir, é que foi pouco, pois menos mal que hubo suerte. Pero a suerte supoño que non terá nada que ver con isto. Hubo suerte. E se non houbera, señor secretario, se non houbera, non pasaba nada. Como foi pouquiño, non é razoable. As normas están para ser cumplidas. As concesionarias de algo tan importante como a protección do noso patrimonio teñen que ter un mínimo de rigor, de inspección e de vigilancia sobre o que fan. Non están só para ingresar recursos, están tamén para protexer o patrimonio que é de todos. E por iso lle digo, este era o estado do petroglifo, que a min, insisto, tanto me ten se foi moito ou pouco, ocurriu, e non pasou absolutamente nada. Pero xa lle enseñei antes o estado dos viales, que é moi significativo da maravillosa xestión que se está a facer. Por aquí pasan os visitantes. Veo a auga, veñaron as escorrentías, e non hai 2 tratores de terra e unha pequena pala para poñerlle por riba e tapala. Xa non digo por onde van tuberías, alumeados, etc. Todo aberto e todo, se isto non é desleixo, eu non sei a que lle chaman vostedes desleixo. Por lo tanto, tomen medidas sancionadoras, que para iso están as leis, e non para protexer a empresas que non nos explicamos por qué a Xunta, que ten que responder a todos, ten que ter esa particular consideración con algúns. Gracias. Gracias, señor Camaño. Turno agora para o señor Bahamonde. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Ben, pois eu decía ao principio que apelaba á prudencia, e a prudencia, aparte de virtude cardinal, tamén é unha virtude política importante, por canto que permite sacar conclusións axeitadas e non caer en situacións de xuicio temerario que levan a conclusións trebucadas. Evidentemente, tamén o contraste forma parte do xogo político e a valoración que nosotros facemos da intervención do señor secretario difire notoriamente da que acaban de facer os demais portavoces que o interrogaron en este turno de preguntas. Dende o noso punto de vista, a intervención do señor secretario xeral é unha intervención que está á altura do tema, un canto que transmite a esta Cámara unha información exhaustiva, rigorosa, tranquilizadora, que permite eliminar confusións. Non hai desleixo, non se deduce das palabras do señor secretario, sino todo o contrario, a existencia de desleixo, abandono ou neglixencia na actuación da administración pública, sino que máis ben, polo contrario, o que nos acaba de relatar pon de manifesto unha actuación feita con criterios técnicos e metodolóxicos axeitados. Non hai encubrimento, sino aclaración das actuacións, que é o que se pretendía con esta pregunta, realzada pois coa intervención de profesionais expertos que son os que teñen en estos casos que dar a última palabra. Aínda insistindo na importancia do tema, na importancia do xacemento, na trascendencia que pode ter calquera dano, nosotros entendemos, despois de escoitar ao señor secretario, que non há lugar ao alarmismo en relación con esta cuestión. Non hai lugar ao alarmismo nin sobre a conservación xeral do patrimonio, porque estamos a falar dun acontecemento excepcional e moi especialmente porque do que se nos acaba de expoñer se deriva a inexistencia de afectación do gravado principal da rocha afectada, nin no trazo da figura, nin tampouco na súa lectura global. Por outra parte, o rigor e a rapidez da actuación, o contraste desa primeira actuación con unha segunda actuación, un estudio detallado feito por expertos e profesionales, pon de manifesto esa preocupación do goberno galego polo mantemento desta importante infraestructura cultural, que é certo que foi obxecto de atención polo goberno bipartito, pero, como decía ao principio, eu insisto que foi obxecto de preocupación teórica e non de preocupación práctica, porque o goberno bipartito non levou a cabo ningunha actuación práctica de protección deste patrimonio
Patrimonio. Por lo tanto, nosotros reiteramos a confianza e a solvencia na actuación da Dirección Xeral de Patrimonio, tamén a dos técnicos profesionais, e únicamente para rematar, señora Presidenta, gustaríame neste segundo turno do que vai a dispor se nos podía facer algunha aclaración sobre as recomendacións de actuación en relación coa intervención preventiva respecto do tema que é o obxecto desta pregunta. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señor Bahamonde. Turno de peche para o señor secretario xeral. Moitas grazas, señora Presidenta. Eu, en resposta aos comentarios dos grupos parlamentarios aquí presentes, quero simplemente reiterar que a Consellería non permaneceu en ningún momento impasible ante estes feitos, senón que, como creo que quedou bastante claro na miña intervención, tomou diferentes medidas moi concretas, ademais, que detallei puntualmente na miña intervención, pero que, en todo caso, creo que todas elas van na dirección de que non nos conformamos coas conclusións de diagnose realizadas inicialmente, senón que decidimos realizar unha nova revisión de todos os traballos de prospección, documentación e rexistro levados a cabo no Parque Arqueolóxico con anterioridade, revisamos novamente a rocha in situ para comprobar a posible presenza de alteracións sobre elementos que non foran recoñecidos inicialmente e encargouse a un equipo de expertos unha nova avaliación polo miúdo do estado da rocha. Esta segunda avaliación encargada pola dirección do parque confirmou a existencia de alteracións leves de alcance limitado sobre a rocha e non sobre as súas figuras, que non foron afectadas. Por lo tanto, eu creo que a Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, adoptou en todo momento unha actitude proactiva, coa petición deste informe externo, co cotexo dos traballos de prospección e documentación existentes ata ese momento, así que de ninguna maneira permaneceu impasible nin inactiva ante esta cuestión. Vaise valorar a solución desta alteración leve, tal como figura no informe do equipo de expertos, un equipo de expertos que propón pequenas tarefas de limpeza e de mantemento baseada nunha actuación de consolidación que inclúe medidas como o lavado do afloramento, o selado da súa placa superior e a eliminación de algúns restos superficiais de óxido que están lixeiramente adheridos á rocha. Actuacións previstas pola Consellería, no caso de que os técnicos da Dirección Xeral consideren aceitada a súa realización, unha execución que, repito, no caso de que os técnicos decidan que sí se pode realizar, estaría programada a partir do vindeiro mes de abril, precisamente para garantir a máxima efectividade dos tratamentos a realizar por cuestións, basicamente, climatolóxicas. A valoración do estado do parque feita por algún dos grupos parlamentarios de abandono absoluto non é certa, en absoluto. Evidentemente estamos ante un parque que ten unha extensión enorme, que son prácticamente case 22 hectáreas, e que desde logo foi, desde finais dos anos 90, obxecto dun traballo enorme de recuperación ambiental e patrimonial por parte da Xunta de Galicia, o cal permitiu que deixase de ser un espazo abandonado e degradado para pasar a converterse nun espazo de considerable valor ambiental, ademais de ser obxecto de diferentes traballos de prospección arqueolóxica que permitiron incrementar notoriamente o inventario de paneis gravados. E con respecto á cuestión do inventario dos petróglifos existentes no parque, eu creo que para deixar este tema situalo dentro do ámbito dos especialistas en arte rupestre, quero comentar en primeiro lugar que todos os gravados coñecidos no parque están catalogados, contan coa súa correspondente ficha de inventario e o seu calco, e están situados con GPS e incorporados a un sistema de información xeográfica que xestiona toda a información disponible, pero, como saben, o inventario de arte rupestre nunca pode darse por pechada, pois sempre é factible a aparición de novos petróglifos ou figuras en paneis xa coñecidos que son obxecto de revisión. E simplemente como exemplo disto que estou a comentar, desde finais do século XX, o século pasado,
Ata o presente, o número de petróglifos existentes detectados en Campo Lameiro foronse incrementando de maneira gradual conforme avanzaban os traballos de prospección arqueolóxica, pasando duns 40 coñecidos no momento de inicio do proxecto de creación do parque ata os 100 que coñecemos e que temos catalogados e rexistrados na actualidade. Pola miña parte, máis nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor secretario xeral. Pasamos á seguinte pregunta na orde do día, que a 31.774 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, a que